¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V, un Vía V muy especial porque este jueves hemos decidido coger las maletas y viajar hasta el centro de Galicia, este kilómetro cero que desde hace unos días y de una forma muy especial este fin de semana va a celebrar algo. Rafa Acuña, muy buena noche. Buenas noches. Alcalde de Lalín, que donde estamos, ¿qué ho cocido para Lalín? ¿Qué ho cocido para Lalín? Pues la verdad un sinal de identidad de... Para nos, evidentemente, un motor económico da nosa comarca, do que estamos moi, moi orgullosos, e unha visualización do que a combinación entre tradición e modernidade que é o que pretendemos dentro deste concello. 48 edicións, ti levas alcalde 8 meses, en que vai ser distinta esta feira do cocido en relación ás anteriores? Eu creo que en esencia se estaba facendo ben, polo tanto os cambios eu creo que non son sustanciales, metemos algún tipo de cuestión como a comida solidaria, en vez de facer un cocido oficial convidados, pois vai a ser solidario este ano para beneficio dunha asociación de nenos con enfermedades especiais que se chama Aranes, e despois poucos máis cambios, un cocido da diversidade tamén que teremos no mes de marzo, e logo máis de 50 actos, ¿no?, nos que moitísimos lalineses, sobre todo os nosos visitantes, poderán disfrutar deste Lalín moderno do 2016. Motor económico da comarca, do Concello de Lalín. Un deles. Un pouco exagerado, pode dicir alguén. Como un cocido pode considerarse o motor económico dun concello? Por que? Explícanos esa tese. Moi elemental, é dicir, se hai miles de visitantes que veñen a comer o noso cocido, a comprar o noso pan, que é de primerísima calidade tamén, a estar no noso comercio, que é un comercio tamén de primeira, moi reconhecido a nivel galego, evidentemente non só veñen a comer cocido, senón a pasar o día, a dormir nos hotéis, evidentemente, iso é... circuito económico que se move, polo tanto, beneficio para os lalinés. Despois, empresas que supoño que teñen que ver de algún xeito co cocido, empresas como esta que temos na mesa, pero tamén explotacións que concentran parte da súa actividade no cocido, pero que viven durante todo o ano. Estamos en un concello eminentemente rural e, polo tanto, todo relacionado coa producción da materia prima é fundamental. Esta empresa, en este caso que temos aquí diante, non é unha empresa calquera a nivel galego tamén, non? O sea que estamos falando de líderes absolutos en esta materia. Falaremos despois un pouco desta empresa, porque este pacto que temos aquí o que lle chaman morriña para combater a morriña gastronómica, que un kit antimorriña para quen queira degustar cocido que sexa de Lalín ou de outro sitio que este foro, quen o leva a China, pois imagínate. Bueno, preguntaránse vostedes onde estamos, para quen non o saiba, pois estamos no Concello de Lalín, esta é a casa consistorial de Lalín. Despois tenemos ocasión de saber un pouco máis deste edificio tan singular, pero estou rodeada, moi ben rodeada de moita xente. Pablo Carballo, moi boa noite. Boa noite. Explícanos, quen nos acompaña esta noite? Bueno, imos comenzar por alguén que coñece como poucos esta vila, lalinense do ano 2015, escritor, investigador, colaborador de moitos medios de comunicación, premio de xornalismo Álvaro Cunqueiro, o cronista. Imos saludar xa a Daniel González Alén. Daniel, boa noite. Bueno, falando do cocido, como estamos, no xerme desta feira do cocido está a Peña Porco do Cocido, de Lalín. A Peña Porco de Lalín, fundada en 1964. Un dos seus cofundadores está conosco tamén esta noite, Félix Díaz Calviño. Boa noite, Félix. Boa noite. Bueno, falando do cocido, tenemos que achegarnos a un dos templos do cocido, o restaurante Cabanas, cun dos seus cociñeiros, Alejandro Iglesias. Alejandro, moi boa noite. Bueno, difícil concebir, dende logo, non só esta vila, esta comarca sen o sector gandeiro. Por iso tamén nos acompaña na nosa mesa Román Santaña. Román, boa noite. Hola, moi boa noite. Secretario comarcal de Unións Agrarias e Gandeiro, e máis membro da Executiva da Unión de Pequenos Agricultores. Este é a nosa compañía inicial. O plantel para escomenzar o programa desta noite, falamos de Lalín, dun concello que ten un récord, decíase que era o concello que concentraba máis cabezas gandeiras de todo o país. Despois preguntarei aos meus acompañantes se isto sigue a ser así e que problemas está a sufrir tamén este sector, tamén aquí no concello. Imos poñer como excusa o cocido, porque Lalín é moito máis que o cocido, e a nosa compañera Mila Méndez acredita o así. Non se fala, non se pensa, nin se come outra cousa en Lalín. Que cheira fumada de Lalín. Todo comezou coa idea destes homens hai case 50 anos. Un dos impulsores, faste. Bueno, fomos así, unhos que lle demos unha idea ao alcalde daquelas, desas comilonas, pois foi onde ele sacou o tema de facer a feira. Compramos un porco e pois surgiu a idea a dicho. E miren, quedou isto. A localidade, dende logo, non sería o mesmo sen o cocido, pero o rural non repele a innovación. Este é o primeiro cocido LGTBI da historia. Con esta idea do cocido do orgullo, non queremos reivindicar todo ese colectivo dende un sitio como Lalín, non? Porque, ao fin e ao cabo, Lalín é unha vila rural, o colectivo en sitios como este está moi invisibilizado. A vila que presumiu de ser a que máis vacas tiña censadas de Galicia sempre ten moi presente a terra,
din que por aquí está o quilómetro cero da nosa comunidade, pero tamén o CEO. Aquí está o despacho original de don Ramón María Ayer e vamos ao observatorio, o primeiro observatorio de Galicia. No seu observatorio astronómico, Ramón María Ayer Ulloa descubriu as estrelas dobres. Co lácteo en crise, hai veciños que non tiran a toalla. Ademais de vacas, en Lalín resulta que hai moitas ovellas. Tamén hai ovellas, agora tamén hai ovellas. Debe haber 230. Nos tiñamos vacas e ovellas e ao final decidímonos por ovellas. En Galicia, de leite, rebaños, creo que son o pioneiro. É por marcar un poquinho a diferencia do que hai aquí. Cando era ganadero de vacas, o precio sempre foi á baixa. E isto que estou facendo eu tamén é moi difícil. Agora hai 4 empresas prácticamente, teñen o mercado copado e non hai maneira de vender o queixo. O facelo é fácil, pero venderlo é unha pena que aquí en Lalín non fixeran a nivel cooperativa algo de envasar de produto propio para vender aquí. Julio fai os seus propios queixos, pero tamén lle vende o leite do seu rabaño a Elisa. Hola, boas tardes. Benvidos ao secadoiro o Valido. Este é o tenro. Este é o semicurado. Os tenros xa están para a venta. Cousa era buscar algo que non houvese, o que houvese pouco para poder darlle a xente cousas que nos podíamos facer e que non nos poderían atopar no outro lado. Estamos agora como 100 kilos, máis ou menos o mes. A verdade que a aceptación que tivemos foi moi grande. A producción que tivemos non nos deu para poder salir moito máis ao mercado. É o que queremos facer, claro. Enxeñeiros industriais, ambos os dous, decidiron apostar polos yogures artesáns. A materia prima vén dunha explotación familiar e traballar con a materia prima de calidade pois permite facer un produto máis acorde do que nos queríamos, non? Por volver un pouco á orixe, por nosos pais, a ver nosos avós, porque temos unha materia prima de calidade e hai que valorizar. É máis por nos tempos que corren que o sector do leite pois, está pasando un momento dificultoso. Bueno, cousas que se fan en Lalín, e eu non sei, alcalde, que pretende ser Lalín de maior. Estamos nun momento de crise económica, con moitos sectores castigados como consecuencia do que tenga acontecido, e tamén cun medio rural galego que tamén quere saber o que pode ser. Por donde, como alcalde, crees que teñen que ir os tiros aquí no Concello de Lalín? Que ten que ser? Insisto que somos un concello eminentemente rural, pero tanto nos anos 80 como nos 90 houve un trasvase un pouco do que era rural, porque era unha época de medere industrial, non? Aquí hai empresas moi potentes, empresas internacionais, ademais, que están facendo importantes obras polo mundo adiante, non? Entón, eu creo que, evidentemente, en Lalín bateu moi forte a crise, isto é evidente, estamos, supoño, que nos albores dun inicio dunha recuperación, eu creo que temos que estar preparados precisamente para volver a ser competitivos como éramos, non? Pero eu creo que no noso rural, e sempre estou defendendo, hai un potencial inmenso precisamente para desenvolver, e, polo tanto, ten que ser volver a ser un sector económico decisivo para que moitísima xente pode traballar en Lalín, baixar os niveis de paro que eu creo que siguen sendo preocupantes a día de hoxe, ainda que levamos 8 meses baixando, e creo que Lalín ten que volver a estar na vanguarda galega, tanto dun punto de vista económico como social. Todos os días traballamos para iso. Temos aquí a Alejandro, cociñeiro moi novo. Viamos tamén nese reportaxe a dous rapaces, enxeñeiros, que decidiron quedarse en Lalín e montar a súa empresa aquí. Eu non sei que ofrece Lalín a unha persoa moza, ti no gremio da restauración, estes rapaces, como veíamos, dedicados á producción de yogures, outro tipo de produtos, por que Lalín? Por que non colles a maleta e marchas a Madrid ou a París, como está facendo moita xente da tua idade? Bueno, eu de feito fixen eso, e arrepentime, volvín pa terra, porque aquí temos, a verdad, moitas oportunidades. Non é un ayuntamento moi grande, pero ten a posibilidad, sobre todo no que é a materia prima que temos, a nivel, claro, falo a nivel hostelero, que temos moi boa materia prima. É algo que non é indiscutible. Temos boa carne, boas vegetais, temos, ahora, empezan moito producción ecológica, moitas pequenas hortas de xente que antes sentían un pouco de vergonza de vender o excedente e tal, e ahora xente xa se está aventurando un pouquinho a vender esos excedentes de produccións pequenas ecolóxicas que teñen, tanto de carnes como de vegetais, e a verdad que é un placer, ten iso, que ten moita oportunidade para poder disfrutar deses produtos. O sea, que compra a pena quedar en Lalín, de momento. Sí, de momento sí, a mí comprou unha pena. Bueno, acompáñanos, como xa dixemos, Félix Díaz, que ten bastante que ver con isto que está acontecendo en Lalín estes días. Ten todo que ver, dio o alcalde. Que pasou no ano 64? Un grupiño de amigos que nos juntábamos a fazer unhas cochipandas ali no Barbovella, na plaza, tal, pero máis no Barbovella. E, bueno,
Después de mucho tiempo acordamos de comprar un porco. Compramos un porco, venga, puñámoslo en una oveja, tímonos ahí, invitamos en una ocasión, en una cuchipanda de esas, invitamos al alcalde, que era de aquellas, don Luis Licho, más conocido. Y bueno, pues estando comiendo, dicho, estaba así por un lado, he dicho, estás me dando una idea para hacer algo, porque ahora desaparecerá la feira de ano que había aquí, que era la feira do vento, ¿sí? E iba desaparecida, ya no viña más a cuatro pompeiros o dos. He dicho, hacer algo por el sitio dela relacionado con esto. Entonces, pues nada, pues fai un cocido, no se animando a nada. Efectivamente, pues vamos a hacer un cocido. Entonces, organizó la primera feira, que no fue oficial. Puso allí a un concejal que se llamaba Sir Manuel García, que estaba de aquellas... Que fue poco más que una cena, ¿no? ¿Qué fue la primera? No, fue, un... o sea, fue una feira. Fue feita en una sala de fiestas aquí, en na Dalvi, o en la Salvi. Aquel año, pues, no era oficial. Todo el mundo pagaba ahí como un banco. Y bueno, pues, el año siguiente, pues, fue cuando ya se fichó oficial. Ya fue cuando llegó Álvaro Cunqueiro. ¿Y a partir de ahí? Y a partir de ahí, pues, cada vez mejor. Claro. ¿Cómo era la LIN? O la LIN de aquella época. Insisto, estamos hablando del año 64. Pequeñino. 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 Bueno, para mí molía bien, que para mí era muy bonito. Pero bueno, era pequeño. Claro, pues, como todas las cosas, fue creciendo, por cierto, muy deprisa. Muy deprisa. La LIN creció muy deprisa. Además, tiraba sobre ello y hacías de nuevo. Creo que no estoy equivocado. Y bueno, pues, ¿qué más voy a decir? Que estamos hablando de cocido. De cocido. ¿En qué diferente o cocido de la LIN? Porque hay gente que puede decir, bueno, cocido fais en muchas zonas de Galicia. ¿Por qué o de la LIN, vosotros como fundador? Es que el cocido de la LIN ten desde aquí, desde la punta del Fuciño, allí adelante, a todo rabo. Te vais a comer un cocido aquí en la LIN, en cualquier sitio, un cocido leva de todo. Desde el punto de budiño hasta el rabo. Un tocino de cada, el rabo de todo. Aquí en otro lado, famos cocidos, pero falta de mitad. Sí. Y aquí puedes encontrar de todo que tengo. Aquí los tengo pan de frente diante, de tres partes no comí una. Porque están de todo. Bueno, está con nosotros también, como decíamos, Daniel González Alén, cronista, podemos decir, oficial de Odeza. Falamos de moitos años atrás, dos 64, apuntaba un poco cómo fue cambiando este municipio de aquel sitio cativo que a él llegaba, pero que no tiene nada que ver con la LIN de ahora. Si eu no conociera de nada la LIN, si eu no fuera ni siquiera galega, ¿qué teníamos que contar de la LIN que a xente no conoce? Bueno, hay que empezar por decir que en el año 69, cuando se fichó la primera feira do cocido, pues la LIN era conocido en Galicia, nada más que en Galicia, fundamentalmente por pelexóns, por gente barbancona, gente de pelexa, gente que no ha molido por cualquier cosa. Así salían las guías incluso en la provincia de Pontevedra. Ah, está, pero publicado, estaba publicado eso. Sí, publicado. Entonces, a partir de la feira do cocido, hoy donde se pregunte por la LIN, van a decir aún o cocido. O sea, cocido y la LIN hoy casi son sinónimos. Decir cocido es decir casi la LIN. Y todo esto fue una labor a lo largo de muchos años. La LIN, no es, podemos decir también, pues tiene sus paisajes, tiene su patrimonio, tiene una riqueza grande en románico, en pazos, en castros, en cruceiros, en mamos, o sea, todo, que es un santuario de Corpiño, para que no falle nada. O sea, tenemos el primer observatorio de Galicia. Sí, que merece la pena verlo, conocerlo. Una recomendación concreta, porque habrá mucha gente que tenga mejor ciertos prejuicios con la LIN. Una recomendación concreta para hacer en la LIN, además de ir a feira do cocido. Bueno, la LIN puede ser, aparte de comer, comprar, que hay comercio bien surtido, sobre todo en los textiles. Y luego pues hay cosas para ver. Museo, Pazo de Liñares, monumentos a Ramón Ayer, a Xaquín Loriga, bueno, a Soré, que son dos horas sobranceiras. O sea, aquí hay argumentos de abondo para ir también dar un paseo y ver cosas. Y luego un entorno comarcal, porque a veces no hay que cingirse claro. Solo a la LIN. Tenemos un mosteiro de Carboeiro, a Fervenza de Pazos,
cento y un pendellos en la volada. O sea, tenemos cosas sobranceras que compren poniendo en valor, y creo que merece la pena. Y hoy cada vez son más los que vienen y se acercan a nosotros para conocer todas estas cosas. Porque, alcalde, ¿a Bisbarra de Odeza funciona como tal? ¿Ten identidades? Yo creo que sí. Intentamos que cada día máis a relación que hai entre os concellos é boa, non hai unha competitividade entre eles, eu creo que son máis complementarios que outra cousa, incluso a nivel corporacións, aquí funciona mancomunidade, funciona moi ben, e eu creo que en ese sentido, como ben decía González Alén, pois eu, digamos, é unha comunidade bastante hermanada e que sempre presumimos de cuestións que non só competen o concello mesmo de Lalín. A relación con Compostela, como é? Porque é unha cuestión que sempre está presente e eu non sei ata que punto, e o pregunto abertamente, a mellora das comunicacións beneficiou ou persudicou a Lalín? Así que me preguntabas polo alcalde, que tamén é boa. Bueno, eu creo que ben, evidentemente estamos conectados por autoestrada, pois, con Compostela e coas autoestradas do mar, como digo eu, incluso comercialmente. Temos unha autoestrada que é moi cara, iso afecta a competitividade das nosas empresas, dos nosos autónomos e dos nosos vecinos. A partir de aquí, Carabonense é gratis, por certo. É gratuita, si non, teño claro que tamén vou bastante por ali. Dende Lalín podese chegar por autovía, autopista, ata Cabo Norte, Noruega, non? Isto, quero dicir, a conexión está ben, e insisto, coas autopistas do mar está ben. Isto beneficia os nosos polígonos, evidentemente, porque está en un lugar estratégico para o investimento. Insisto que hai grandes empresas, pero poden ver ainda máis, porque estamos no centro de Galicia e perfectamente conectados con todos os lados, pero sí que estamos o Concello de Compostela, o Concello de Lalín e o Concello de Silleda facendo accións comuns para exixirlle a quen corresponde que intenten rebaixar a peaxe, porque eu creo que é moi excesiva a día de hoxe e, insisto, afecta moito a nosa competitividade. Bueno, decía Félix Díaz que a diferenza do cocido de Lalín co resto dos cocidos é que no cocido de Lalín cómese todo o porco, dende o rabo ata o fuciño, non queda nada no lixo, todo para o poto. Bueno, pero hai moitas formas de entender o cocido, está o cocido tradicional, que, por suposto, supoño que sigue sendo o gran tirón da festa e o gran tirón do concello, pero bueno, hai interpretacións máis modernas do que pode ser o cocido. Temos hoxe aquí na mesa un representante, pero bueno, hai máis xente da túa xeración que está reinterpretando o cocido, xente que estivemos tamén. Eu son Diego López, do restaurante La Molinera de Lalín, un restaurante que abriu no ano 85. Eu cheguei un pouco máis tarde, no ano 88. Sempre foi un restaurante de corte clásico, do cocido, o noso prato estrela, digamos. Penso que a ninguén non lle pode gustar un cocido ben feito. Empregamos cacheira, empregamos o lacón tamén, de porco menos os interiores, pois emprégase todo, salgado, curado e afumado. É un pouco que diferencia o cocido de Lalín a outros cocidos. Aquí a carne vai afumada. Hoxe xa se pode atopar algo un pouco distinto. Hai algo máis que ofrecer. Facemos un prato de cacheira glaseada e pintámola con a salsa de carne, queda un bocado moi meloso. Temos a pataca cocida, empregamos o grelo, empregámoslo simplemente escaldado. E despois o touciño afumado, o que fixemos foi infusionar unha data. E por último, pois temos un caldo de cocido ligado con un pouquinho de manteiga e un pouquinho de foie gras. E así teríamos o noso pratillo distinto. Cun cocido tradicional aquí pódese sorprender. É un gran menú de gustación, ao final un cocido, non? Soy Alejandro Iglesias. Mi cocina personal es más moderna y la cocina de mi padre es más tradicional. Para mí la cocina moderna es coger un plato tradicional y modificarlo visualmente, pero no su sabor y su esencia. El grelo escaldado un poco así al vapor y luego sacando la parte más tierna, que es la punta de la hoja, hacemos el papel. No llevar unto, ni llevar ningún tipo de grasa, ni sal, ni nada. El sabor te viene encima. En este plato tenemos los sabores todos muy, muy, muy integrados. Estos son los grelos aquí plantados por mi madre. Una especie de sushi de cocido. Aquí lo que hice fue una adaptación a nuestro cocido. Hice en vez de un alga nori, un papelito de grelo. En vez del arroz sería una patata cocida, desmigada con la mano. Un poquito lacón, oreja, costilla, chorizo, garbanzos. Y tenemos un poco un remix de todos los productos que lleva el cocido. Y bueno, y después tengo otros platos como unos patés de cocido, una tostada de pan de grelo, helados de cocido, gominolas de cocido, un poco siempre jugando así con las texturas, pero no con los sabores. Presumo en todos lados de ser de la tierra del cocido. Como decía mi abuelo, si una cosa está bien, ¿para qué vas a cambiarla? Si nos reconozca un poco nuestro estilo de cocina, que el Lalín es cocido, pero hay más. Félix, así entre nós, que non nos escoita, a vostede que lle parece isto do sushi de cocido?
do cocido? O do sushi de cocido. Ah, bueno. Non está mal, non está mal. Para mí gusta moito o cuchillo. Cortar tallar. Pero probou, non? Sí, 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 sí. Xa aquí o alcalde nos do... Bueno, Alejandro, como se chega a isto? Bueno, ese proceso de reinterpretación do cocido, partes dunha materia prima, partes dunha educación clásica que é da túa casa, chegas a un punto diferente. Que acontece polo camiño? Bueno, paradas en moitos sitios. O que pasou é iso. Bueno, eu me restaurante corte clásico, meu pai sempre foi moi autodidacta, sempre deu algún toque diferente, pero bueno, sempre con corte clásico. E, bueno, o que pasa é que criei-me detrás dunha barra, na cociña, e, bueno, un poquinho andando polas cociñas por España adiante, un poquinho, vendo cociñas diferentes, pois, despois a cabeza chegas aquí e barrena de vez en cando, e, bueno, aproveitas un poquinho para xogar un poquinho cos clientes, que se dálle un toque diferente, que tamén divertirse un pouco. E para canto dá o cocido? Porque, a priori, un pode pensar, bueno, que son as cousas que son, pero polo que vexo, falamos de sushi de cocido, de helados de cocido, gominolas de cocido, estábame soplando o alcalde un fosquito de cocido. Sí, bueno... Un trampantojo, sí, eso que chamades, non? Sí, máis ben un trampantojo. Nos, bueno, levamos, de feito, en la Lín hai un concurso de tapas do cocido, ¿sí? Non sei cantas edicións leva realmente, pero bueno, somos unha media de uns 15, 18 locales, é moi raro repetir un pincho, que 15 locales durante tantos anos fagan, a cocido dá pa moito, realmente. E nunca se repite? É moi raro, eu, por exemplo, a min non me gusta repetir nunca platos, Home, a mellor hai un que se parece máis a outro, pero normalmente non se sole parecer. Do punto de vista dun cociñeiro profesional como a ti, que tivo experiencias fora tamén, que é o máis interesante do cocido? Por que funciona tan ben esa mezcla de cousas? Eu creo que funciona tan ben pola calidad que temos do produto, eso sobre todo, e polo mismo que se lle dá no trato, sobre todo, porque podes ter moi bo produto, pero se non o coidas, non sacas nada bo. Aquí o que sempre... Cada cal ten o seu truquiño, claro, pero sempre que a carne ten que ter... De feito, temos unha asociación con as pegatinas de calidade que impoñemos uns mínimos e uns parámetros básicos para que o cocido de Lalín sea o que ten que ser. E se non se cumplen, ese local, ese o ano seguinte, perdería esa pegatina e entraría outra vez nun examen para poder volver a entrar. Que capacidade, que posibilidades de exportación ten o cocido? Quero dicir, como pode funcionar isto de mandalo por fora, de facer máis cousas co cocido? Igual que outros venden fora cousas que lles vai moi ben, que podemos facer co cocido para convertelo tamén nun eixo de progreso, digamos, de ingreso? Sí, bueno, aí temos aquí unha empresa, Embutido Lalinense, que é unha empresa moi grande, moi fuerte a nivel de porcino. Fixemos uns produtos que son en base de cocido, la con grelos e de cocido. Eu que estuve en fora, levaba o palá. Levaba, e a verdad que... Realmente era para curar a morriña, non? Sí, sí, é un quita morriña. Esa capacidade que ten a comida, non? De transportarte a algún sitio, non? Levanche pouco. Moi pouco. A verdade, vivía con moita xente nas casas e duraba moi pouco. E que pasa? Os de fora como celebraban ou como recibían o cocido galego? Moi ben, cos brazos abertos, sempre cos brazos... Entre que había, mandaban queixos ou tal, eso era sempre cos brazos abertos. E a verdade que é unha idea moi boa, é que nos temos, bueno, en Lalín, moita xente que ven de fora, sobre todo de Galicia, que ven moitísima xente, e que consumen moito produto dese, levan... E pregúntanos, e onde podemos tal, e onde podemos comprarlo? Unha cuestión, se me permites, un segundo. Unha cuestión moi importante, que hai cociñeros que levan moitísimos anos en Lalín demostrando como se fai un cocido de máxima calidade, e dos que estamos moi orgullosos, pero que agora hai unha xeración nova de cociñeros, Alex e un deles, Diego salía aí, Conchi do restaurante Agarimo, que son, digamos, líderes xa en potencia dun novo concepto de cociña en Galicia, formados nos mellores restaurantes e que están todos os días traballando xa en Lalín e que moitos dos nosos visitantes asombranse da calidade que están tendo estes restaurantes. Isto é moi importante. Forman parte desa nova xeración, dese boom da cociña galega que tantas alegrías está proporcionando e tantas sorpresas e cousas estupendas e maravillosas. Román Santalla, eu non sei, falamos dun concello eminente
eminentemente rural, como comentaba o alcalde, con problemas también que enseguida vamos comentar, que tienen que ver con sus especializaciones, pero no sé si crees que bueno, esta aparición de nuevos focos de progreso puede ofrecer alguna esperanza en relación con lo que podemos sacar do agora aquí en Lalín. Por supuesto que sí. E é cando, ademais, o cocido cómese moi ben ou mellor en Lalín, porque, efectivamente, días de cocido, semanas de cocido, pois eu vexo que as hai en Madrid, hai nas en outras ciudades, hai nas en moitas vilas. Ahora, comer o cocido como en Lalín, eu creo que, eu sempre digo, o cocido teño que comelo ou en Lalín ou na miña casa. Entón, eu creo que aí sí que temos moito marxen, moito marxen de exportar, sobre todo, especializarnos efectivamente na materia prima, porque o decía Alejandro, e eu coincido con él, o bon cociñeiro, pois seguramente dunha materia prima un tanto regular, por vai facer un cocido bom, pero se hai unha boa materia prima, claro, como é o caso da nosa comarca, pois... Román, estamos falando dun sector, falaba eu ao principio de todo que Lalín foi, non sei se sigue sendo, o concello con máis vacas censadas do país. Se me tiveras que facer un diagnóstico express de como está o sector gandeiro, non sei se podemos mezclar, seguro que non, o leiteiro, co de carne, que me dirías? Que está acontecendo en Lalín nestes momentos? Sabemos que hai problemas no conxunto do país, volve a haber protestas e malestar nestes días, falo do leite como consecuencia dos prezos. En que situación está Lalín? Que está ofrecendo Lalín? E como está pasando esta crise crónica que somos incapaces de resolver cando falamos de leite? Bueno, a situación desgraciadamente pues sigue regular, pero creo que temos que, entre a capacidade de leite que temos, a capacidade de traballo que temos, porque aquí non hai que olvidar que temos que defendernos como podamos, a veces a codazos, porque nun mercado absolutamente liberalizado, lóxicamente, os alemáns queren máis, os franceses queren máis, e o resto de España tamén quere, incluso un pedazo de tarta de Galicia e da nosa comarca, e de Lalín particularmente, que é o concello con maior número de vacas de Galicia. Por tanto, eu creo que se somos capaces de loitar e defender o noso produto e seguir defendendo o que estamos pedindo, que eu creo que con moito acerto, que os consumidores demandanos un bo produto, pero queren saber onde se produce. E eu creo que iso vamos a lograr dentro de pouco, procedencia e orixen do produto. Logo o consumidor xa decidirá se quer un produto galego ou se quer un produto alemán ou francés. En BIV falamos a cotío do que está acontecendo neste sector primordial para Galicia. Insisto, que non acabamos de resolver, non sei se tite esa fórmula ou a explicación definitiva. Por que non somos capaces de resolver o problema do sector lácteo, por un lado, pero do sector gandeiro en xeral aquí no país? Quen ten a culpa? Que pasa en Galicia para que, sendo como somos os primeiros productores de España, para ter a riqueza que temos, xa se falamos do sector da carne, vemos a xente do todo mundo mercando vacas aquí, bois aquí, que pasa? Por que non acabamos de resolver o problema? Hombre, o que sí está claro é que temos un problema crónico de transformación e comercialización. Desgraciadamente, todas as industrias, incluso de carácter cooperativo, ou se venderon, ou se arruinaron, ou se fixeron xestións absolutamente desgraciadas en canto ao cooperativismo, e, polo tanto, eu creo que ese é un déficit que temos. Pero, bueno, hai que intentar avanzar en eso, porque a transformación e a comercialización do noso produto eu creo que é básica. Por tanto, eu creo que ese é un dos grandes déficits que temos, e logo despois non podemos olvidar que todos os países están defendendo en este momento o seu, precisamente nun sector absolutamente liberalizado como é ahora mismo, están defendendo o seu. Por tanto, aquí non se pode olvidar de defender os sectores tamén desde a política, sobre todo os sectores estratégicos, porque nós, por exemplo, estamos defendendo con uñas e dentes o sector gandeiro en xeral, pero se desaparece a gandeiría, pode pasar moitas cousas, pero é que detrás da gandeiría van os nosos povos, van as vilas, vai o comercio, e, polo tanto, estamos defendendo... É un xeito de entender o mundo, algo que define o país.
efectivamente, porque a gandeiría aquí é moi importante, pero o comercio, por exemplo, non é menos, está moi relacionado unha cousa. Bueno, pois como se trata tamén de meter un pouco de aire na camiseta, estamos falando moito de xente nova que está na Lín facendo cousas, que escolle quedarse aquí para levar adiante a súa empresa, para facer cociña de outro xeito. Voulles presentar a Abelino. Abelino é un rapaz novísimo, bautizado na redacción hoxe como o mozo que lle susurraba as vacas. Enseguida van a entender por qué. Chámome Abelino Souto, teño 17 anos, a mí o que me gusta é todo o que teña que ver cos animais e ca agricultura. Na miña casa hai vacas sempre de toda a vida, é algo co que vives. Cando tiña 2 anos ou así, me despertaba e tal, eu sempre marchaba pa a cuadra. Ainda non tiña 3 anos e xa saquei a miña primeira becerriña a un concurso. Fun campeón de España, campeón de Europa. Este ano tamén conseguín o título europeo de xulgamento. Como o xurado pa escoller a Miss España, pois igual. Tens que saber sobre alimentación, sobre ordeño, sobre manexo. Cada día vamos a exixir máis estar formados e cada vez vamos ter que ser máis profesionales. É un traballo que tens que ter paixón. O desconectar o 100% nunca o podes facer, porque as vacas non entenden de días. En Galicia, eu creo que se falta agricultura, a mitad da Galicia morre de fame. Antes tiñamos unha granxa, pero agora creo que vai ter que pasar xa a ser máis empresa. Rentabilidade, ter moi ben calculadas as cuentas, ter máis control e máis autonomía sobre ti. Das industrias, eles buscan o seu negocio e a súa empresa. O que pasa é que tampouco nos poden arruinar a nós, como está facendo algunhas empresas. Moitas veces escoitas a todo o mundo que che di isto é unha merda, estudia, marcha. Ou a infancia da aldea non a cambio por nada do mundo por unha infancia da cidade. Hai unha rutina de cousas que hai que facer todos os días. Observalas moito, miras hoxe unha vaca e casi das moitas veces xa casi sabes que mañá vai estar enferma. Mirando así por diante, pois dinos que está unha vaca que é probable que te preñada, ten moitísimo arqueamento de costilla. Probablemente teña un pouco de dermatitis naquela pata, porque se non vos fijastes de cando un vez levanta e doille, lo está blanca, diríache que o máis probable é que este parida de pouco, está moi pouca costilla, a uber está como ainda como con edema, con líquidos de haber estado do parto. E sí que hai psicología e carácter, hai vacas que teñen moitísimo carácter, moito temperamento. A esta xa se lle ve que é tranquila. Non ves que me acerquei, non levantou as orellas, seguiu comendo. Pero esta é probable que escape. Eu considero que teñen que ter nombre. A mí non me gustaría que nós nos chamáramos, que ti foras a 23, eu fora o 525. E as vacas con cariño, eu creo que facilitan xo manexo. Sei dunha veciña nosa que teña unha becerra tejerina pola da ministra de Agricultura. Eu creo que hai xente que as entende con máquinas de producir leite. Pero eu veixos como que son parte da miña vida. Bueno, Román, impresionante. Eu non sei se hai moitos abeliros en Lalín, pero eu, vamos, cando vi o vídeo, quedei alucinada. O sea, con 4 anos, xa estaba dándolle voltas ás vacas, é o millor paseador de vacas de Europa, un coñecemento casi psicolóxico dos animais. Non sei, hai moitos abelinos en Lalín? Abelino é único, como te dicías, incluso en Europa. Pero, bueno, hai moitos rapaces e rapazas en Lalín e na comarca que en términos moi, moi parecidos a Abelino. Precisamente, se vai desenrolar aquí en Silleda, a finales deste mes, un encontro de mozos gandeiros, no que vai estar, por suposto, Abelino, pero vai estar moitos máis rapaces tamén con todos estes temas. O sea, que hai futuro, digamos, hai xente moza que quere quedar. Sí. E que lle ten que ofrecer? Por exemplo, unha administración como o Concello, diga yo que lle teña que decir aquí o alcalde. Que teñen que facer as administracións para conseguir que rapaces como Abelino que queren quedar aquí, incluso que arrastren a outros, que o mellor non tiñan pensado quedar e que como consecuencia de que ven casos como estes deciden quedar, asentar poboación aquí e incluso ter fillos, que xa sería un milagro, tendo en conta o que acontece en Galicia. Mira, o que estábamos comentando antes, é difícil compaxinar o optimismo con unha loita permanente por defender precisamente os postos de traballo, a economía e todo eso. É complicado, pero, sin embargo, nós temos que trasladar o optimismo porque o noso traballo tamén ten moita relación co medio ambiente, ten moita relación cos animales. Eu creo que Abelino é unha clave fundamental do cariño tamén que se poden ter os animales. Os animales, para nós, é algo máis. Incluso, en moitos casos, parece que incluso forma parte da familia. Pero, con respecto ao alcalde,
Moitas veces os alcaldes, claro, non poden facer grandes cousas, pero sí, sempre poden facer cousas, nunca a menor dúbida, poden facer, pero con respecto ao noso alcalde, o que máis lle valoramos é a cercanía cando, como no noso caso, hai problemas. Que nos comprendan, que nos entendan e moitas veces incluso que nos axuden ou que se poñan ao frente tamén dos problemas, non só de solucionarlos, senón tamén ao frente dos problemas. Por lo tanto, esa parte valórase moito ter pois, un responsable político de primeiro orden ao lado do mundo. Alcalde, que poden facer as administracións para darlle a volta ao calcetín deste país? Eu falaba da necesidade de que os mozos se queden, tendo en conta a nosa pirámide de poboación, os problemas do rural, e eu non sei se crees que se ten comprendido este país axeitadamente nos últimos anos. É unha pregunta complicada de respostar, evidentemente aquí dende a época de Manuel Fraga estás intentando políticas precisamente para fomento de natalidade, para establecer poboación, sobre todo no rural, para fixala, é moi complicado, non? Eu creo que os alcaldes e as corporacións, non? Os gobernos, o que temos que facer é intentar, como moi ben decía Román, estar ao lado deles, denunciar ante outras administracións que sí teñen maior teito nivel competencial, para que os seus dereitos sean recoñecidos. E iso é o que estamos facendo. Eu creo que este goberno de Lalín, por exemplo, sempre nas últimas movilizacións gandeiras, non vou dicir que fora exemplar, porque estaríamos falando en primeira persoa, ainda que fose do plural, pero creo que sempre estamos ao lado dos nosos gandeiros, movilizándonos con eles, indo a onde eles nos piden e falando con quen haxa que falar, como se é o diaño, por defender os seus intereses. Félix, a vostede que lle parece? Que os mozos queden aquí? Sí, parece moi ben, erro. Senón, non vai para arriba a cousa. Eu non sei se son mozos, ademais, que estiveron na universidade se cambiou un pouco o perfil. Hai unha teoría que indica que, como consecuencia da crise, hai moita xente que retornou, digamos, os seus lugares de orixe, como consecuencia de que había problemas nas cidades. Isto acontece en Lalín tamén. Pode converterse nunha oportunidade ese regreso á aldea, digamos, no sentido máis filosófico da palabra. Eu creo que estamos todos os días traballando para que este regreso sexa posible. En Lalín, eu creo que unha das mellores xeracións da nosa historia está traballando ahora como en tantos sitios fora do país e o que temos que intentar é traballar para que volvan, como decía Alex antes, porque vexen aquí posibilidades de futuro. Estamos nunha época complicada, albiscamos o inicio, insisto, de unha certa recuperación, que en Lalín está tardando en Galicia, está tardando un poquinho máis, pero para iso temos que estar preparados para cando chegue. Daniel, cal salientarías como a mellor época de Lalín? Quizá tuvera dúas épocas importantes. Un despegue económico que houve lá polos anos 70. Lalín duplicou prácticamente no que o entorno no urbano e mesmo tamén no rural. Seguramente gracias ao camiño, a emigración, este é un lugar moi estratégicamente situado. A emigración, que mandou moitísimo dinheiro para aquí, e as feiras de aquí, o mercado. Nos últimos tempos, estes últimos, pero mellor non se souperon aproveitar moi ben estes anos de bonanza, de maná, de cartos e de todo. Se car fixeronse cousas que o mellor era mellor pensar dúas veces, non aquí só. En casi todos os lados, aquí dispendiouse moito dinheiro. Unha cultura de novos ricos en moitas ocasións. Estuvemos baleirando, digo aí, digo nos números, o censo non minte, estuvemos baleirando o rural totalmente. Foi medrando o entorno urbán, aquí en Lalín, pois, dende a época que empezou a Feira do Cocido, no 69, podían ser aquí ao carón de 1000 e poucos veciños, todos se conocían. Chegou a ter, agora ten, 10.000, 20.000 tiña o Concello entonces, o seu municipio, e 20.000 sigue tendo agora, o sea, houve un trasvase, xera a un marxe de emigración, de o rural para o urbano, e o rural, polo que eu vexo, que ando moito por aí, non vexo que a xente... Hai uns días, facíamos no programa, unha parte dedicada ao rural, a iniciativas que están aparecendo no rural, e Lourenzo Fernández Prieto, que, como sabemos, é moi profundo coñecedor do rural galego, albiscaba, pronosticaba unha nova era dourada do rural, por factores diversos, que eu non sei se ti coincides en que pode estar sucedendo algo, se se lle dá un pequeno empurrón tamén. Bueno, noto xa dun tempo esta parte unha cousa que no meu eido, como a mí me compete, gústame ver. Unha volta da xente, incluso urbán, ao rural, o interese pola natureza, o interese polo patrimonio. O sea, eso sí que me gusta e vexo que cada vez máis a xente está buscando outro xeito de vida, de pasar o tempo, de diversión, e mesmo se cala de traballo. Pero polo de agora, non vexo, cando por aí polas parroquias, o que máis vexo é vellos, parroquias que pechan, por decirlo de unha maneira,
porque non hai xente, e xa logo un topa máis casca a xente cando vai por aí polas aldeas, o sea, non hai, a xente escapa da aldea, escapou, e agora costa moito que volva. Claro. A pesar de que se mellorou moitísimo en todos os sistemas. As comunicacións, podes ter internet na aldea, etc. Pero é así, oxalá veñan eses bons tempos, porque o rural penso que é un bo sitio para vivir. Aquí que temos moita zona, é un dos concellos maiores de Galicia, penso que aquí o noso futuro está precisamente aí. Pero entre as políticas todas que den dun lado e do outro, municipal, autonómica, estatal, pues habrá que... Decía Rafa. Eu estaba comentando que precisamente agora unha idade novidosa que hai no noso rural, nas nosas parroquias, imos a proceder á elección democrática de alcaldes e alcaldesas de aldea, de barrio. Isto en Lalín non pasaba, era antes designada directamente antes pola corporación anterior. Bueno, en Lalín, en case ningún sitio. Pero democratizar o noso rural. Quero dicir, que eu cando esteño reunións cos veciños nas parroquias, sempre animo sobre todo aos mozos e ás mulleres que poñan en valor a súa parroquia, que estén dispostos a lideralos para que cada vez sexa mellor o seu entorno, para que cada vez non teñan que virse para a vila ou marchar por outro lado, sino porque nas aldeas de Lalín, no rural de Lalín, síndase máis cómodos porque cada vez teñen máis servicios, que reivindiquen o seu propio rural, eso que estamos facendo en Lalín, democratizando o noso rural. Mola ser de pueblo. A mí encanta. Aquí teñamos un parking que se chamaba Parking Europa e foi chegar este goberno e de repente chamase a aldea grande. Eu creo que é simbólico de moitas cosas. Bueno, pois falaba, creo que era este Daniel, bueno, de decisión que se tomaron neses anos de explosión, que se tomaron decisións que estamos pagando moitas delas. Bueno, estamos, como decía, nun concello, o Concello de Lalín, a Casa Consistorial de Lalín, bueno, que no seu momento tamén foi criticado pola inversión que supuso. En calquer caso, un edificio absolutamente singular, firmado por Tuñón e Mansilla, moi reconhecido dende o punto de vista arquitectónico, o mellor lle recorda a un edificio tamén moi coñecido que é o famoso MUSAC de León, o Museo de Arte Contemporáneo, así que imos coñecelo un pouco mellor, porque o mellor lle sorprende o sitio no que estamos. Hola, bons días, benvidos ao Concello de Lalín. Se queredes, damos unha pequena volta polos exteriores. Chama a atención que lle chamades o castro. O castro tecnolóxico, efectivamente. Lalín ten 32 castros, son inventariados, non hai nestes momentos ningún castro excavado. Hai que facer homenaxe tamén ás nosas orixes. Os arquitectos gañadores do concurso internacional que se convocou xa polo ano 2004 o Concello de Lalín para a construcción deste edificio, a base a idea dos arquitectos Mansilla e Tuñón, pois basearon a historia dos nosos antecesores para construir este edificio arquitectónico referencia de vanguarda para non só a nivel español, senón tamén a nivel mundial. Reproduce as construccións castrexas, a estrutura do edificio é de hormigón, carece, entre comillas, de columnas e soportase todo nas paredes laterais e son todo estruturas circulares. Non existe, entre comillas, por decirlo daquela maneira, esquinas neste concello. Que nun primeiro momento, pois, oi, sempre había comentarios, será operativo, non será operativo. Tamén se tuvo que facer un pequeno esforzo por parte do personal para axudar os veciños a conocer onde están cada un dos distintos servicios. Lalín, kilómetro cero de Galicia, eso é o que defendemos. Estamos no hall de entrada a este concello. Aparecen escritas as 52 parroquias que conforman o Concello de Lalín e a parroquia número 53, que é a parroquia de Migración. Cale a súa parroquia? Alzo, esa que está en número 100. Ten parroquias, Lalín, eh? Moito, moito. É un ayuntamiento bastante grande. Foi ese o alcalde. Saudando os veciños. Elementos de deseño único, como poden ser, por exemplo, o mobiliario. Porco no que se baseou o pindo da Feira do Cocido deste ano. E, pois, é un porco gay. Unha estrutura circular que se ve en todos os espazos. No óculo, a escalera circular, efectivamente, un elemento singular, moi atractivo. Un salón de plenos con un deseño, pois, acorde tamén co deseño do edificio. En primeiro momento falaban, decían, bueno, si ao mellor non son do mesmo partido e lle dan unha colleja e tal, pero bueno, nah. Os alcaldes do século XX, por agora non contou con alcaldesas. Mal recordo, está xa totalmente financiado. Atrevido, sí. Singular, tamén. Eu creo que acertado. Eu diría que sí, é un polo de atracción turística. Demasiado sería, non, para Galicia. Demasiado. Vamos a ver, hoxe en día está prácticamente cheo, está centralizado en varios servicios, non só municipais, que falen de un, a veces, sin que sea mal, eu creo que é importante. Bueno, un edificio singular, Rafa, que non sei que opinas ti del. Bueno,
habría varios puntos que tocar. Desde un punto de vista arquitectónico, no son ninguén para xudalo. A mí personalmente gústame. De un punto de vista funcional, hai todo tipo de opinións. Eu ainda, despois de 7 meses, sigo me perdendo por algunos recunchos. Pero dito iso, pois, eu teño que defender a Casa do Pobo, que en este momento o Concello de Lalín, e ainda que eu creo que foi un investimento desmesurado para o momento que se fixo, non me queda máis remedio como alcalde que defender os intereses desta vila e decir que estamos moi a gusto traballando en ela. Non sei se a xente me está a entender. Falamos, como ben dizo o alcalde, falamos aí de 12 millóns de euros, pero creo que foi algo máis, que foron en torno a 15, 17 millóns de euros, o que costou a Casa Consistorial, 6 anos de obras. Bueno, finalmente este é o resultado, moi alabado polos arquitectos, moi premiado, con autores moi reconhecidos. Tuño e Mansilla son exactamente o Premio Nacional de Arquitectura, e xente que está moi ben valorada na súa profesión. Bueno, vou empezar a facer unha pregunta así rápida aos cinco, que tedes perfis diferentes, e empezo por Daniel. Que é ser de Lalín? Ser de Lalín agora é ser con razón, non con razón de señala como fai moitos anos. Agora, ser de Lalín é unha cosa importante. Isto digo sin ningún chauvinismo de... Eu noto que por onde se vai... O sea, ser de Lalín representa, aparte do que decíamos do cocido, a veces din algúns de Lalín, sodes como os de Bilbao, decía o alcalde Crespo tamén nunha ocasión, é verdad, pero asumimos un pouco do noso de Lalín. Quizá a veces, o mellor de máis, pero sí, temos razón, eu creo que aparte do cocido, para que lo temos, pois, aquí, xente que saleu de Lalín cara a emigración, cara a outros lugares, e xente importante que sempre cumpleu, sempre foron reconocidos como xente moi traballadora. Temos un entorno paisaxístico, monumental, importante, un entorno que dá para vivir, un medio rural que podría ben explotado, ainda están estes montes, agardando que alguén bote unha mão por eles. E creo que é un sitio bo para vivir. Aquí vívese, bébese algo tamén. E cómese algo tamén. Sí, a xente daqui, eu creo que se fa unha enquisa de contento da xente. Bueno, pois a ver, espera, antes de que me conteste desos demais, como os desexos da mesa son órdenes para nós, fixemos a enquisa. Queríamos saber que opinaba a xente de Lalín sobre Lalín, se é un feito diferencial, ahora que estamos falando tanto de nacionalidades e de debate territorial, que significa ser de Lalín? De entre las muchas fechas señaladas en el calendario de Lalín, sin duda, destaca la de la Feira do Cocido. Aprovechando su proximidad, hemos querido venir hasta aquí para recorrer sus calles y que los lalinenses nos cuenten cómo es Lalín y qué significa vivir aquí. Significa moito. Pues ser honrada, trabajador. Pues una buena persona, como somos os de Lalín. Fazer lo que hay que hacer, es más nada. Adaptarse a las costumbres de aquí. Tener muchas raíces en Lalín. Ser gandeiro agricultor e comer vos cocidos. 20.000 razóns para empadronarte en Lalín. Que queres que te diga? Que coño vai significar? Pois saber comer un bo cocido xa é ser un bo lalinense. Ser de Lalín, non vai? Bueno, é raza de xente boa. Está isto moi limpio e moi recollido. Temos uns paseos polo río preciosos. Por Lalín é un sitio moi cojonudo. O cocido, bona gente. O porco está na esquina. A carne é o primeiro. Hombre, se come moi ben. O cocido. E a xente en Lalín. As rapazas están ben. O clima é moi sano. La xente, por exemplo. Quizá o pan. Está Laxeiro, está Loriga. Ramón Allar, conocido en vida. Cuiño. De Lalín, Loriga. Luis Areán. Don Ramón Allar. Cuiño. Laxeiro foi un bo Lalín, ese. O dicho que tamén foi alcalde. Pintor Laxeiro, que naceu aí en Motos. Cuiño. É Xoquín Loriga. Loriga, aviador. Sin duda. Se eu diría que aquí que se está ben. Un sitio tranquilo, hai boa comida, hai boa cocido. Aquí hai todo. Que viñera pa aquí? É mellor que non veñera, non se fai. Non, é que se xa fai. Non se fai. Teñen que vir a conocerlo. Unha vez que veñen xa se quedan. Non lo convencería. Pola contaminación aquí, aquí mellor. Que non hai comparación con isto. Nova York con isto non ten nada que facer. As cidades esas grandes, uff. Non fai falta o vehículo máis pa... Se tens que andar con bultos. Pois aquí ten todo. Igual que en Berlín, igual que en Madrid. Burrería en todos lados, algo de política. Esto se quería, un gran barreto, es que ahí no fa más que mal, eso sí. La mentalidad cerrada. La peatonalización. Pues cuántas cosas. Nada. No sé, me parece que mitad. Pues nada, en realidad la niña intento de ver. Un poco cocido, yo voy a comer mañana. Home, tiño unha carnicería como non vou servir. Ni la carne de salar, unhas boas potas, cocer todo, un couser do campo. Con chourizos da casa, cacheira da casa, grelos da casa, cabezas da casa, repolo da casa.
Si se puede cocinar con leña, estupendo. O con forno. Bueno, moitas cousas que sacar de esta enquisa. Nueva York, vamos, o sea, al lado de la Lin non ten absolutamente nada que facer. Hay unha frase de Woody Allen que lle preguntaban por que lle gustaba Nueva York, e decía que era por un lugar que a calquera hora podía tomar ou conseguir calquera cousa. Eu creo que en la Lin pasa un pouco isto. Carai. Alex, a ver ti. Bueno, para mí, o ser la Lin para mí é un orgullo, realmente. Temos grandes representacións tanto a nivel gandeiro como é Román, a nivel de hortícola, somos coñecidos a nivel España, tranquilo. Eu pero ti cando ibas por aí fora, a ver, ahora, presumo, así sendo sinceros, ti cando decías, son de la Lin, a xente sabía de onde eras, sí. ¿Sí? O tiñas que facer así co dedo e aparecer no medio do mapa. Se non dixe no medio de Galicia, pum. O sea, pero non, a xente asocia moito la Lin sempre o cocido, a calidad. Tuvo a temporada, asociaban la Lin a roupa, a calidad da roupa. E para min é un orgullo realmente pertenecer a este ayuntamiento. Uh-huh. E todo. Félix, para vostede, que ser de la Lin? Bueno, pues para min é decirlo todo porque son pura de pura cepa. Entonces, pues, para min, pues, que lle vou decir? Si non tibera nacido en la Lin, onde lle gustaría ter nacido? Pois, Nodeza, en calquera sitio. Nodeza, o sea, non o cambia por nada, non? Nodeza en calquera sitio. Nodeza en calquera sitio, pero non o cambia se lle dixera, non? Non hai moito que facer, que escoller, Non hai moito que escoller. Aquí hai de todo, non? Sí. Poño contar unha anécdota que... Isto do cocido que se conoce por o mundo adiante, todo eso. Nosa peña daquelas xa tuvemos para facer un cocido e ilo comer ao San Fermín. Sí. Levarlo e ilo comer o cocido ao San Fermín, que xa era daquelas, Xa queríamos ir co cocido polo mundo adiante. E chegaron aí? Non chegamos aí porque houve un pequeno avería na peña. Bueno, pero unha enfermedad, non foi posible. Bueno, pero seguro que xa chegou allí. A intención. Xa chegou, seguro que xa chegou. Bueno, faltame o último, Román, que ser de la Lin? Pois, sinceramente, é todo un orgullo ser de la Lin. Por moitas cousas, por a capacidade que temos, eu creo que de traballar, de loita, estamos, eu creo que destacando moito no tema da cociña, comentábolo fai o Anaco, é unha terra tamén de pintores. Eu creo que ser de la Lin, desde logo, non podemos deixar de asocialo á nosa comarca de Zatevirós e Terra de Montes, pero eu digo, como dicía Alexandro, a min cando me preguntan, e ainda paseo bastante por aí adiante, eu sempre digo que son de la Lin. Bueno, pois de verdad, Román, Félix, Álex, Daniel, moitísimas grazas aos catro. Non quero deixar de despedir esta primeira parte para falar de política, porque como non, imos falar de política hoxe. Alcalde, bueno, que nos vendas, que lle digas a xente que nos está vendo que vai pasar en la Lin a partir de mañá venres. Bueno, xa leva tempo. Sí, se le va pasando, pero concentrado en concreto neste fin de semana. Eu creo que temos unha oferta cultural para este fin de semana gastronómica, bueno, xa está fora de debate. Eu creo que a nosa xente galega e os nosos visitantes de fora van vir a la Lin, insisto, a disfrutar do noso pan, a disfrutar do noso comercio, que temos un comercio de primeira calidade, disfrutar do noso restaurante e da amabilidade das nosas xentes. Eu creo que para un fin de semana familiar, para vir, eu creo que é ideal. En la Lin, en eso, é vanguarda, non de agora, dai moitos anos. Algo concreto, a que hora hai que vir o sábado, por exemplo? O sábado, pois, eu creo que temos o primeiro acto ás 12 no kilómetro cero, precisamente, no centro de la Lin, que é unha performance pictórica de un gran artista como se chama Guillermo Emerich, e a partir de aí a sucesión de actos pois van a tocar por primeira vez na historia todas as bandas de la Lin xuntas, dirixidas por un mesmo director, unha cousa que nunca pasou. Despois, insisto, xa os actos centrais o domingo coa entrega por primeira vez do premio Aldea Singular, Aldea de Soutobongo. Efectivamente, sí. Isto é unha cousa que coñecemos porque se fai en Asturias, non? Sí, como atices, unha copia de Asturias. Nos queremos poñer en valor as nosas aldeas, como sempre dixen antes, poñer en valor o noso rural, e, polo tanto, un xurado de expertos
ámbitos en los que también estaba xente da política, pues decidiu este ano entre cinco candidaturas escoller a unha e foi por unanimidade, non? Sí, que supoño que ten a intención de estimular un pouco que a xente cuide esas altas para competir nese premio, non? Un pouco non, absolutamente. Claro. Eles, pois, este ano están moi, moi contentos e nos próximos anos serán outras parroquias e outras aldeas, e no que nos gusta é o esforzo, insisto, porque os veciños do rural, pois, intenten mellorar o seu entorno rural para estar máis cómodos. Bueno, pois, argumentos de sobra para estar en Alín este fin de semana. Pedimos ao alcalde que continue con nós, que seguro que ten cousas que opinar do que está acontecendo nestas horas. Graciñas, de verdade, os catro por ilustrarnos sobre o que é Alín, e seguro que algún convencemos de que veña por aquí, se non a vivir, a dar unha volta. Enseguida voltamos, como decía, con cousas que aconteceron hoxe, cun protagonista, con varios protagonistas, pero un protagonista que ten que ver ca política galega, que se chama Xosé Manuel Baltar. Ah, me están chivando, efectivamente. Imos quedarnos cunha rapaza que se chama Isi, que ten 18 anos, que estudia segundo de bacharelato aquí en Lalín, que nacida en Venezuela e que canta e toca así de ben. Tus ojos de caramelo fundirán todo el hielo. Acércate, tengo frío. En esta noche el vacío se hace más profundo cuando tú no estás. No me canso de escribirte si no lo pillas. Las cosas se complican, sí.